Para min é unha prolongación da lengua de berce, de cuna, non? Unha prolongación da educación fundamental a extramuros da miña profesión. Eu son galego falante, por así decilo, pero non me atrevía, quizá tiña un certo medo a utilizar o galego, teño que confesar que tamén moito se debía ao tipo de estudantado que había. A partir da famosa sentencia do Tribunal Constitucional, decidín que só iba a dar as clases en galego e a facer a actividade docente en galego. E desde eso, pois, xa vai para perto de 30 anos, pois únicamente dou clases en galego. Cando aprobei as oposicións e tuve a oportunidade de virme para aquí, para Lugo como primeiro destino, non se me plantexou outra cosa que non fose traballar en galego. Primeiro porque era a miña lingua, segundo porque era a lingua oficial e terceiro porque era a lingua social. Foi moi útil sempre, sobre todo nos comenzos da profesión de magistrada, ser máis cercano á sociedade que estás tutelando nese momento. Antes, o paisano da nosa terra, cando iba a un xuicio, cando iba a unha sala de vistas, el expresábase en galego normalmente, non? E ali queríase expresar en castelán. Ese temor que provoca o dereito, por razóns históricas, psicolóxicas, antropolóxicas, os expertos dirán que eu non o son, bueno, evidentemente superarase mellor si notas calor por parte de quen se aproxima a ti, sexa o xuiz, o advogado, a advogada, o administrador, o funcionario, o profesor, o notario, é evidente. Aí pensei que me parecía un absurdo que a xente que falaba galego pois non a interrogara ou non lle fixera as preguntas tamén en galego, porque decateime tamén que eso contribuía a un mellor entendemento das respostas que estas persoas querían dar. Polo tanto, a partir dese momento, desa toma de concienciación da utilidade do galego no ámbito do proceso, pois entendín que debía utilizar o galego e así o fixen. Existía unha clarísima discriminación na utilización do galego no castelán na administración de xustiza. Desde prexuicios persoais claros, é dicir, desde funcionarios, xuíces, en algún caso que en un momento determinado, estou falando hai anos, non? Pois te decían que se continuabas falando en galego, pois se suspendía o xuizo, porque non estaba obrigado a coñecelo. Ata clientes que igual en un momento determinado se sorprendían ou vían con pouca naturalidade que os defendeses en galego, que fixeses a intervención procesal en galego, etc. Eso provocou tamén que grupos de xente que pensaba, non grupos moi numerosos, pero bueno, os que había, que se preocupaban desa cuestión, pois tomásemos iniciativas, non? Cadreu un momento histórico singular, que foi o establecemento da autonomía, o que se plantease xa a lei de normalización lingüística, e entón que se falaba, que era unha cuestión da que se falaba. O uso do galego no ámbito do dereito é importante en xeral, sobre todo damos conta que a xente que acude habitualmente á necesidade do dereito son xente moi extramuros do dereito. É dicir, non é únicamente o dereito non é unha actividade exclusivamente cerrada, ni pechada, senón que, sobre todo, atúase en sectores moi anosados do dereito, e canto máis cercano e máis social poda ser a actividade que desenvolve o dereito, máis aceptación social tendrá. Por unha banda, distinguiría entre o que é o mundo da función pública, en concreto da función pública local en Galicia, no que creo que a experiencia ao longo destes anos foi moi positiva, sen prexuízo de que os resultados sean máis ou menos insatisfactorios e de que haxa moitas cousas que facer. Gracias á experiencia que se gañou no ámbito dos concellos, se posibilitaron outras experiencias diferentes na propia administración autonómica, na administración da xustiza, etc. No ámbito judicial queda aínda un longo camiño por percorrer, porque se necesita que a este uso se incorpore fundamentalmente colectivos importantes e de maneira mayoritaria, como por exemplo o colectivo dos abogados. O déficit é un problema de base, xa non é tanto no falar en galego en un xuicio, senón nos escritos forenses. Os escritos forenses son as nosas demandas, as nosas contestacións, os nosos papéis.
Aínda que ao principio custa máis porque hai unha inercia establecida en castelán que leva a que a xente teña dificultades incluso para conseguir os textos ou para facerse a propia linguaxe xurídica en galego, pero a partir de certo momento no que se colle o hábito, tanto procuradores e procuradoras, abogados e abogadas e a xente toda que se relaciona co xulgado traballa tamén en galego, non? Entón notas con satisfacción como a xente se sente máis a gusto seguramente podendo declarar na lingua de apetencia. Que a progresión é lenta, pero en todo caso é progresión, non? Unha sala de vistas nos tribunais fálase galego. O cidadán que acude á Administración de Xustiza fala galego. Os prexuizos van a menos, pero non obstante siguen existindo moitos prexuizos. Pero eu penso que avanzamos moitísimo e penso que cada vez se vai introducindo con máis naturalidade. O traballo en galego é un traballo gratificante no sentido de que, como está moito por facer, todo o que se fai supón un avance, non? Entrar en ámbitos que durante moito tempo seguramente estivo excluído. Entón, a miña balance nese sentido é positiva porque o traballo en galego desde o ámbito do xulgado arrastra a todos os operadores xurídicos. É dicir, cambia moito a relación entre o xulgado e a xente que se relaciona co xulgado en función de cal sexa a lingua, non? Bueno, hai avances, houve avanzos, eu penso que son dignos de salientar, é dicir, hai máis xuíces que fan sentencias en galego, hai funcionarios da administración, das distintas administracións, hai asociacións moi activas que fan un labor excelente, como é a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística. Entón, no que é o ámbito procesual e jurisdiccional, digamos, desapareceu formalmente, desapareceu o prexuízo contra o galego, é dicir, ninguén se extraña, ou polo menos ninguén manifesta extrañeza de que un xurista fale en galego, pero sigue sendo un feito relativamente insólito, quero dicir que non é ainda un feito que vexas todos os días, non? Son consciente de que a maioría dos nosos estudantes no futuro, licenciados en Dereito ou graduados en Dereito, no seu caso, van a exercer a súa actividade profesional normalmente en Galicia. No plano persoal, un balance moi positivo, a xente non houve nunca ningún problema, a xente comprende, o advirto, xa está na rede a programación en galego e advírtese que as clases van ser en galego e non houve nunca nin a menor queixa, nin a menor suxerencia, nin nada polo estilo. Ahora, desde o punto de vista práctico, aunque lle gustaría que as cousas foran máis depresa, pois os resultados no ámbito da docencia, seguindo no ámbito da docencia, claro, son regulares, porque unha anduriña non fai verán. Xa na propia carreira traballaba en galego, moitas veces, como facíamos casi todos, non? Traducindo os apuntes cando nos daban en clase en castelán, traducindo ao galego, moitas veces inventando o que para nós debía ser o propio léxico, non? Por carecer de referencia por parte de que nos daba as aulas da nosa propia lingua, o cal dá a veces lugar a resultados un pouco curiosos, por non decir graciosos directamente. Que en Dereito, sobre todo, pois deamos clase 1, 2, 3, 4 ou 5 en galego, pois ao final non cambia a dinámica, e mesmo os alumnos están afeitos a escribir e falar en castelán, e eu, por exemplo, nos exames, pois de 100, pois teño 10 exames en galego. Que os exames os alumnos podenos facer en castelán ou en galego, claro que hai tendencia que se a clase se imparte en galego, exista máis xente que tamén que faga os exames en galego. Dar as aulas en galego supón, en primeiro lugar, un compromiso ca oficialidade lingüística, en segundo lugar, un compromiso ca formación dos rapaces e as rapazas que hoxe pasan por aquí. Se queremos unha sociedade mellor preparada, mellor formada, necesariamente temos que dispensar unha formación xurídica en galego e, polo tanto, o compromiso profesorado creo que deberá de ser a transmisión do contido, por suposto, con calidade científica contrastada, como se fai desde fai moito tempo nesta facultade, e tamén cun vehículo de transmisión que nos permita achegar esa calidade a todos os estándares na nosa lingua. Eu creo que é fundamental que as facultades de Dereito empecen xa a traballar no uso do galego
no ámbito xurídico. Incluso isto por razóns prácticas. Eu diríalle aos futuros profesionais do dereito que salen das facultades que unha das razóns prácticas é que interrogar nun proceso judicial a unha persoa en galego contribuye a entender moito mellor o que esta persoa quere manifestar. Si, non só é importante, senón foi un dos motivos que me fixo a min reflexionar sobre a impartición das miñas clases en galego. É moi interesante que no exercicio profesional se poidan dirixir aos clientes, por exemplo, nun bufete ou mesmo un xuíz que teña que emitir as súas sentencias, é moi interesante, ou un notario, un registrador, que coñeza a lingua. É primordial, que é primordial que as universidades, en este caso a Facultade de Dereito, pois teña un papel protagonista na transmisión aos alumnos da necesidade da utilización do idioma galego na administración de xustiza. Teño compañeiros que que creo que honradamente fan esforzos por actuar en galego, pero claro, a veces me confesan, me din, claro, se eu fui formado na Facultade de Dereito, fui formado totalmente en castelán, ainda o galego non me sona con naturalidade, e entón eu as expresións técnicas, a linguaxe automática que temos non sae. Entón, evidentemente, a facultade aí ten un papel importante. O estudante, se está oindo as clases en galego, saberá empregar os termos xurídicos tamén con moita máis fluidez que noutro caso. Cantos máis profesores fixeran eso, pois evidentemente as circunstancias cambiarían, non? Nós temos tamén o noso pequeno protagonismo en elo, porque nós temos a Escola de Práctica Xurídica, a Escola de Práctica Xurídica é onde se forman os novos abogados, os que o día de mañán serán compañeiras e compañeiros. Esa Escola de Práctica Xurídica depende do 50% da Facultade de Dereito da Universidade, en este caso de Compostela, e do Colexio de Abogados, e xa lle damos clase específica de galego xurídico. Por lo tanto, as bases, como en casi todas as actividades, teñen que ser fundamentais. En este caso, a base é a Facultade de Dereito. Todo o traballo que se faga no campo laboral, no campo profesional, no ámbito xurídico, ten que beber necesariamente da facultade. A facultade é o ámbito de formación dos futuros profesionais, os futuros profesionais de mañán, e é imprescindible que exista, en primeiro lugar, un hábito de traballar na nosa lingua, tanto recibindo as clases como podéndose desenvolver na lingua ao longo das aulas, nos exames, nos casos prácticos. En segundo lugar, eso fomenta sempre a existencia de materiais, o cal tamén a nivel léxico e a nivel de desenvolvemento dentro do mundo profesional acaba sendo, desde logo, un punto de partida imprescindible para que despois quen queira libremente poda optar por traballar en castelán ou en galego. A diglosia, de que o galego a veces non fala galego por complexo de inferioridade ou utiliza o galego no seu ámbito familiar ou de amistades, pero cando chega a unha relación institucional se pasa ao castelán, que evidentemente é certo en xeral, é certo na nosa historia. Claro, un elemento fundamental para rachar con esa dinámica sería que o elemento institucional, que é o abogado, o procurador, o notario, o xuíz, pois apareza como un elemento que fala unha naturalidade en galego, pois eu creo que sería un factor moi importante para acadar o obxectivo da normalización. Eu diríalle tanto aos docentes como aos alumnos que, primeiro, que si son estudiantes de Dereito e profesores de Dereito, temos que saber cumplir a legalidade. Polo tanto, aquí sabemos que hai unha realidade idiomática, que hai dúas linguas, que son o castelán e o galego, que ambas linguas están en pé de igualdade formal, porque ambas son linguas cooficiais, pero que temos que facer que tamén sexan linguas que están en pé de igualdade na propia realidade. A oficialidade lingüística do galego e do castelán implica que, sendo xente competente na nosa sociedade, esa competencia profesional ten que ir tamén vestida e investida da profesionalidade lingüística. O bo profesional do dereito ten que ser un bo lingüista. Entón, ten que ser consciente de que a lingua, refirma a lingua na súa forma oral como na súa forma escrita, é un elemento imprescindible para exercer ben a súa profesión, para que o entenda a xente, para que entenda os problemas da xente e para que saiba buscar unha solución, que é do que se trata o dereito. Aprende galego e aprende a manexarte en galego
porque che vai ser útil, porque che vai abrir mercados de clientes, porque che vai abrir unha maior e mellor comunicación ca xente ca que te relacionas, e falo non solamente na clientela, sino co resto de operadores xurídicos tamén. Cos usuarios dos servicios xurídicos, de calquera eido, sexa privado, na abogacía, sexa no servizo público, é o porque conviven socialmente dúas linguas e non hai ninguna razón para que unha delas, que aparte a lingua propia, quede excluída do tráfico xurídico. Non? A facilidade que nos dá ter xa unha tradición, unha cultura xurídica en galego, nos permite despois, no caso daquela xente que se quere dedicar ao sector público, opositar, etc., ter unha maior bagaxe e unha mellor preparación para poder optar ás prazas, e iso, desde logo, é unha vantaxe, desde logo o galego é útil. O uso do galego é unha acción persoal de cada cidadán e de un estudiante, pero a necesidade de incentivalo, de fomentalo e de evidenciar que é unha lengua viva e que non é allea a ninguna necesidade ni actividade de ningún xénero. Eu animaría a que, sen medos e con naturalidade, fagamos unha inmersión na lingua galega, pero, eso, insisto moito, sen medo a equivocarnos. A fluidez despois iráse ganando co tempo. E facer perder a visión e o medo de que o idioma non se pode utilizar en certas actividades nin profesións. É máis cercana, máis social, e o dereito é unha disciplina moi social. A forma de non perder unha lingua é mantela viva. Cada un na súa faceta diaria, non debe venir de día a día, non? Pero despois en cada profesión. Non? É importante porque eu penso que de todas as profesións donde foi máis complicado introducir o idioma galego foi na administración de justicia, de casi todas as profesións. Algúns creemos que vale a pena, por lo tanto eu animo, por suposto, a rapazas e os rapaces que o día de mañán integren, ahora xa falo un pouco para casa, ou un colexio de abogados, pois que defendan na súa profesión a utilización do idioma galego. Por tanto, ainda que só sea por eso de honrar os antepasados, pois deberá ser un esforzo colectivo, non? E para manternos, pois, como cultura diferenciada, porque cando digo anduriña, non é o mesmo que cando digo golondrina, ou digo igondel, ou swallow. Bueno, pois, son cousas distintas, non?